Lugo volve estar no centro do ollo informativo das redes sociais. 200 persoas gozaron da primeira xornada do Congreso Cultura Digital do INLUGO, un encontro xa consolidado a nivel nacional e que converte a provincia no epicentro das novas tecnoloxías. Como nas anteriores entregas, polo INLUGO pasarán algúns dos máis renomeados especialistas de hoxendía, pero hai máis. Un ano máis vamos a recoñecer aquelas iniciativas, persoas ou organizacións da nosa provincia que estén a destacar no bo uso das ferramentas tecnolóxicas, coa entrega dos premios INLUGO. E a maiores, tamén vamos a celebrar un concurso de fotografía entre todos os participantes de INLUGO para premiar a mellora imaxe do Congreso ou da cidade. O Congreso ven conseguindo en cada edición ser trending topic en Twitter, o que supón tamén unha gran proxección da provincia. Lugo é unha cidade que cada vez abre as súas portas máis, que cada vez acolle a máis congresos, e isto sempre é satisfactorio, porque non deixa de promover a finalidade da temática, como en Lugo, neste caso, as novas tecnoloxías, pero para nós sempre é unha proyección tamén da nosa cidade, unha cidade histórica, unha cidade bimilenaria, unha cidade con tres patrimonios da humanidade. Phil González, responsable digital de New Media AMC Networks na Península e América Latina, e creador de Instagramers, comunidade de usuarios da app de fotografía Instagram e presentes en máis de 80 países do mundo, foi o encargado de abrir esta nova edición e de dar interesantes consellos. Hay cinco claves para triunfar en la red. Yo creo que hay que ser humano, ¿vale? Hay que tener sentido del humor, un toque de humanitario, siempre lo llamo las tres U, y creo que hay que ser también constante, ¿vale? Y darle también bastante dedicación a los demás. Y también un poquillo de sorte. Y que suene la flauta, bueno, la flauta pues es verdad que tiene mucha importancia en redes sociales, no es todo talento, puede haber un momento que te han detectado, pero creo que el factor de talento, pasión y dedicación es fundamental. Es muy raro que alguien tenga éxito sin dedicarle muchas horas. A expectación xerada co Congreso foi tal que nas primeiras 24 horas tras a apertura do prazo de inscripción completouse o 70% do aforo. En total, 600 persoas participarán ao longo da fin de semana neste evento. A mí me parece moi superinteresante sempre que haxe eventos como este en Lugo, e sempre que poida vou intentar asistir, porque ven xente moi importante a nivel nacional e que podes tes oportunidade probablemente irrepetible de velos. Unha reunión de especialistas nas novas tecnoloxías que xa ten fans incondicionais. No, xa viñen todos os anos porque me parece superinteresante, está moi ben todos os ponentes e sempre aprendo algo novo. O Congreso tamén poderá seguirse a través das redes sociais co hashtag InLugo16 en directo vía streaming na páxina web deputacionlugo.gal e na web inlugo.com. Si no habéis venido a Inlugo todavía, tenéis que hacerlo cuanto antes, y si no, la edición del año que viene, que va de más a más.